Yo medrei escoitando rap, así que sei o que me digo. Non penso facer cancións, son atención que non mendigo. Pero antes de dar discursos intentar ser obxectivo. Non hai medios en Madrid, tampouco talento en Vigo. Todo chega pola costa sin deseo de criticar. Falase moito de talento, moi pouco de xeopolítica. O problema non é de fora, sobranos mencionar o cuñadismo que nos sigue dunha dimensión ridícula. Somos os fillos nonados da diglosia, da diglosia, que non souberon amar, por iso odian, por iso odian. Somos los fillos nonados da diglosia, da diglosia, que non souberon amar, por iso odian, por iso odian. Lento en Galicia vai todo moi lento. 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 Non lle des máis voltas que ven é sabido, non é nada novo, non é nada novo. Isto funciona así porque así lle interesa os que levan o show, os que levan o show. Non tería sentido xogar o partido se é divertido para todos, non. A competición é o único modo, galego é a moda. Ti sal para fora e fala castelán para que te entendan todos. Cantar en galego é unha limitación, hai menos poboación, iso non ten sentido. Como non se me tiña ocurrido ser listo nun mundo de parvos, non me vai dar cartos, millor asumilo. Mira, como me río, que importa o que queiras decir, e se non vai así, sacrifico o contido. Perdón, non me dou contido. Perdón, non me dou contigo. Por min podes quedarte soiño, co éxito todo que agarde o camiño. AVE inaugural destino Ourense con salida a las 9:45. Se encuentra situado en vía Centro. Renfe les da la bienvenida a bordo de este tren inaugural con destino Ourense.